Bo día, influíntes. Neste vídeo imos repasar as características da poesía de vanguarda e máis concretamente como se trasladaron esas tendencias ao contexto galego. Imos ver as orixes, as características da poesía de vanguarda e as particularidades que presentou en Galicia. Vanguarda é un termo de orixe militar que provén do francés avant-garde, un movemento artístico radicalmente innovador que se inicia en Europa nos primeiros anos do século XX e que poderíamos considerar delimitado polas dúas guerras mundiais. Os anos que van dende o final da guerra en 1918 ata o comezo da segunda en 1939 é un período coñecido co nome de entreguerras, durante o cal se rexistraron algúns dos cambios socioculturais máis importantes do século XX. Nese contexto, o relevante das vanguardas con respecto a outros movementos é que non se tratou dun proceso demorado que vai evolucionando paseniñamente, senón que supuxo unha ruptura con todo o anterior. Neste contexto, París convértese na capital do vanguardismo mundial. Dentro destas novas tendencias, heteroxéneas por natureza, podemos ver unha serie de características comúns, como a liberdade total á hora de crear, sen seguir escolas, moralidade ou convencións sociais. A linguaxe desbota toda a lóxica, volvese automática, racional e absurda, e os obxectos da vida cotiá comezan a formar parte das obras de arte. No contexto galego, a poesía de vanguarda vai ter unhas características diferentes a outros territorios, xa que se amalgaman os elementos da tradición galega cas tendencias máis rompedoras das vanguardas europeas. Cómpre salientar a importancia do grupo Nós. A súa actividade veuse paralizada polo estalido da guerra de 1936 e a consecuente censura da ditadura. Hai multitude de tendencias, ou tamén chamadas ismos, pero non todas elas se ven reflectidas de igual forma na poesía galega de vanguarda. Algunhas das liñas máis salientables son o surrealismo, o creacionismo, o irozoísmo e o neotrovadorismo. Como representante do surrealismo, temos a Álvaro Cunqueiro coa súa obra Poemas do Si e do Non, de 1933, unha interpretación moi persoal na que flúen as asociacións de ideas e a influencia dos soños mesturado cun pouso sentimental, sen a carga dramática que soen ter os textos surrealistas. O creacionismo foi fundado en París polo poeta chileno Vicente Huidobro. O seu único cultivador en Galicia é Manuel Antonio, unha personalidade que representa o mellor exponente vanguardista en Galicia. No ano 1922 publicou o Manifesto Máis alá, novidoso polas alusións políticas e a non adscrición a un ismo concreto. A súa obra principal, e única publicada en vida, é De 4 a 4, 1928. Trátase dunha viaxe marítima monótona, repetitiva e contraditoria. O tempo pasa, pero está parado, só existe o presente. O ilozoísmo foi o movemento poético de máis éxito na época, con multitude de seguidores. Baixo unha forma tradicional, como as estrofas populares, a rima sonante, os versos medidos ou o uso da linguaxe popular, preséntasenos a base de imaxes vanguardistas unha natureza viva, aberta auditivo e visual, fronte ao sentimentalismo. Deste xeito, a paisaxe humanízase. O seu iniciador e representante máis destacado é Luís Amado Carballo, coas súas obras Proel, de 1927, e O Galo, de 1928. Por último, temos o neotrovadorismo. No ano 1928, Xosé Xoaquín Núñez publica as cantigas medievais que acadan unha grande difusión e provocan a aparición desta corrente, que non é propiamente vanguardista, senón unha reformulación de estilos e temas da tradición medieval, engadindo imaxes da poesía moderna. Podemos distinguir dúas tendencias, unha máis innovadora, na que destacan Bouza Brei, o seu iniciador, coa obra Na Osenlleira, de 1933, e Álvaro Cunqueiro con cantiga nova que se chama Ribeira, do mesmo ano, e Dona do Corpo Delgado, de 1950. Outra máis mimética que rematará con Xosé María Álvarez Blázquez cando no ano 1953 vai pasar o seu cancioneiro de Monfero por un verdadeiro cancioneiro medieval.
Moitas grazas pola vosa atención. Espero que este vídeo vos servise de repaso para os vosos estudos. Ata pronto!